Acércanse os días de Nadal e Noiteboa e coas ceas familiares tamén chega o desafío de preparar pratos en que a cociña se converta nunha maratón. Os expertos recomendan planificar con antelación e implicar a todos na preparación. Os expertos en cociña destacan que o segredo está en aproveitar o tempo e preparar algúns pratos con antelación á vez que botamos todos unha man, como explica un cociñeiro local. Sobre todo o que hai que ter en conta é que hai que intentar que non haya unha persoa na casa, como suele pasar, que este pringando esa persona na casa, que ao final sempre é mamá, ou a abuela, ou papá. Hai que intentar axudar todos. E aparte de axudar todos, temos que facer cousas que podamos ter feitas con anterioridade, con 1 ou 2 días, e que así este a persona máis liberada na cociña. Entre os consellos prácticos, recomenda pratos que se poidan preparar antes, como marisco frío ou un salpicón. Marisco, podemos cocer o marisco antes, que hai certos mariscos que se poden comer fríos, como unha cigala, como un langostino e demais, ou podemos facer un salpicón que cada unha as súas posibilidades, pois hai que non pode facer de centola, o mellor este ano que está un pouco máis cara, non todo o mundo pode, pero pode facelo con langostinos, cun poquinho de peixe cocido, se é rápido, se é merluza e tal, desmigar todo, botarlle aceite de oliva, un bo aceite de oliva, un vinagre de mazán, un pouco de ceboliña, un pouco de perixel picadiño, mesturar e gardase na neveira. Eso 2 días antes podemos telo feito e así no día da cena, pois solamente servilo e todo o mundo disfruta. Tamén hai receitas tradicionais que non poden faltar, como o bacallau cunha boa allada galega. A min o peixe así cocido, como máis me gusta, é cunha boa allada. Unha allada nosa galega, un bo aceite, allo, cebola aí a pochar, un pouquiño de sal tamén. Cando este pochadiño, apagamos o lume, botamos o pimentón e cortamos cun chisquiño de vinagre e logo auga de ese bacalao, de cocer o peixe, que lle dá todo ese sabor a esa allada. Para as carnes, suxire optar por preparacións ao forno ou encargar rollos de carne ou carne mechada e recalca, sobre todo, a unión familiar. Eu creo que a cociña é a unión da familia. Eu creo que cando cociñamos xuntos a familia está máis unida. Involucrar os rapaces, facer unha carne mechada que é moi sinxelo e enseñarlle aos rapaces como se facía. Eso de meterlle a ajulla dentro, meterlle o ovo, meterlle o pemento, meterlle ese touciño. É algo divertido, algo que se pode facer eses días que os nenos están de vacacións. É unha forma de enseñar tamén esa cociña tradicional e non perder esas elaboracións, non? Unha parte importante das xuntanzas tamén os son as sobremesas, con recomendacións que xiran en torno ao sinxelo, como unha mousse de iogurt. Temos que comer algo ou unha sobremesa que nos axude un pouco a lixerar. Pois unha mousse de iogurt, por exemplo, o iogurt é un iogurt grego que é moi lixeiro. Montamos un pouquiño de nata, pois por cada kilo de yogur montamos medio litro de nata e unha vez que a temos montada, mesturámoslo co yogur. O yogur, se xa é azucarado, non lle botamos azúcar, e se non é azucarado, botamos un pouquiño de azúcar, non fai falta botarlle moito. E logo, collemos uns frutos vermellos, ou se temos pola casa ou congelados, como debe de congelados, cociñámoslos un pouquiño con chisco de azúcar, un pouco de agua, e logo trituramos un pouquiño. E así xa temos como unha mermelada, un culís, para botarlle en riba, queda moi bonito. Se queremos incluso lle rompemos unha galletiña por encima para deixalo máis bonito. Podemos telo 2 días feito antes ou o día anterior e solo emplatar. Así mesmo, lanza unha mensaxe que ten que ver coa cociña de aproveitamento. A día de hoxe considera que se desperdicia moita comida e iso ten que cambiar. Temos que intentar aproveitar, como se facía toda a vida. Que sobra un pouco de carne e tal, unhas empanadas, unhas croquetas, que as podemos conxelar e que podemos ter para varios meses despois. Intentar aproveitar e non en eses 3 ou 4 días comer todo o que sobrou. Non hai por qué. O que hai é que eses días, pois, o mismo que eu falaba agora, a cociña une a familia, despois deses días, axudar a desmigar a carne, ou o marisco que sobrou, facer unhas croquetiñas de marisco, facer un desfiado de carne, facer unha carne así desfiada, pois para saltear con unhas verduriñas, e que podemos facer un montón de cousas. Con planificación, colaboración e algo de creatividade, as ceas de Nadal e Noiteboa poden ser máis sinxelas, máis saborosas e unha verdadeira festa para toda a familia.